Saúdos, señoras e señores, nova cita ca información aquí en Badal Novas, que comenzamos como cada día cos nosos titulares. 10 concellos impulsan a Asociación do Camiño da Xeración Nós pola ruta realizada en 1926 polos membros de dita xeración. Espazo Común demandará ao Goberno do Carballiño explicacións pola ausencia de obradoiro de emprego este ano. A cooperativa de Loureiro cumpre máis de 50 anos elaborando os seus produtos lácteos neste municipio do Irixo. E a Deputación presentou aos concellos da comarca o proxecto Emprendou, do apoio ás persoas entre 16 e 30 anos, con mentalidade emprendedora. O proxecto Emprendou da Deputación de Ourense apoia a nova actividade empresarial das persoas que teñen entre 16 e 30 anos para que poidan crear o seu propio posto de traballo, xa sexa individual ou formado parte dunha persoa xurídica de carácter mercantil, o que fagan naquelas áreas rurais afectadas polo gran desafío demográfico, os que se denominan municipios elexibles. En concreto, son 82 os concellos da provincia que poderán beneficiarse deste proxecto. O alcalde do Irixo, Manuel Cerdeira, tamén presidente da Mancomunidade do Carballiño, falou tamén dos proxectos que teñen dende dito organismo. Tivemos unha presentación dun proxecto que máis que da Mancomunidade é un proxecto da Diputación de Ourense, que incluso nos despois trasladámoslo ao Irixo, que tamén fixemos unha charla xa solamente específica en Irixo para elo, que é o proxecto Emprendeu, que eu, bueno, pues desde aquí, aproveitando as túas cámaras, invito a todos os menores de 30 anos no intervalo de 16 e 30, non aqueles que estén en Carballiño, porque Carballiño non é un concello elixible dentro deles, pero o resto dos concellos da nosa comarca estarían dentro destas circunstancias, e calquer menor de 30 anos que se anote neste programa de empleo, os únicos requisitos é que este anotado no INEM e no Sistema Nacional de Garantía Xuvenil, que son dos requisitos de ir a anotarse nada máis, pois ten dereito a unha subvención económica de 675 euros, que é o 75% do salario mínimo interprofesional, soamente por darse de alta como autónomo e emprender unha actividade profesional. E ten dereito durante 12 meses. Co cal, pois, aqueles interesados animos a que o fagan xa, porque este proxecto finaliza o 30 de decembro do 2020, entonces, claro, son 12 meses que terían dereito á subvención, se empezan en xaneiro terían nos 12 meses, se empezan en febreiro xa solamente terían dereito a 11 meses. Cerdeira, como alcalde do Concello do Irixo, tamén aposta por o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Estamos tamén nun proxecto aquí con distintos concellos da comarca que penso que pode ser moi bo, en que está o Concello de Carballiño, o Concello de Maside, o da Moiro, que é o camiño da xeración Nós, aproveitando que neste ano 2020 é o centenario da xeración Nós, pois aproveitamos que no ano 1926, que foi ano santo, os membros da xeración Nós fixeron o camiño de Santiago dende Ourense ata Santiago. E ese trayecto pois pasaba pois por Maside, por Carballiño e por Irixo. Levámoslo publicitado un pouquiño, a finales de ano, pois fixemos xa aprobamos os estatutos e ata fundacional da agrupación de concellos, na cal eu vou ser o presidente desta asociación. E dende ese momento, pois xa 3 ou 4 persoas viñeron polo concello interesadas en saber máis do tema, porque ao mellor estaban interesados en poñer algo de un hostal, de algo de comidas ou algo, pois bueno, pois sempre algo que podía chamar a xente a crear empleo. E despois, bueno, eu creo que o noso proxecto máis importante a día de hoxe, unha semana pasada estiven falando cos redactores do Plan Xeral, queremos aprobar o Plan Xeral, que solamente nos queda un tema con Confederación Hidrográfica, e unha vez aprobemos o Plan Xeral, pois a nosa idea é aproveitarnos da situación xeográfica do Irixo, que estamos, pois decir, que no centro de Galicia, temos acceso ao tren, temos o do AVE, temos autovías, temos todo, e poñer en funcionamento, pois queríamos un polígono industrial, aunque sea pequeno, que non vai vir unha gran empresa para ali, pero bueno, que podían vir pequenos
que se o seu propio traballo, e ese vai ser o noso punto fuerte durante esta legislatura. Concellos impulsan a Asociación do Camiño das Xeracións Nós pola ruta realizada en 1926 polos membros de dita xeración. Os concellos de Ourense, Amoeiro, Maside, Carballiño, O Irixo, Lalín, Silleda, A Estrada, Vedra de Boqueixón, contando co apoio asesoramento da Deputación Provincial, da Xefatura Territorial da Consellería de Cultura e das Fundacións Otero Pedrallo, Vicente Risco, Antón Losada Diéguez, Castelao e Ínsula dos Poetas aprobaron un acta fundacional e dos estatutos da nova Asociación Camiño Xeración Nós, co obxectivo de seguir a declaración do Camiño Cultural para a ruta realizada no ano 1926 por membros da Xeración Nós. A proposta parte do alcalde do Irixo, Manuel Cerdeira, coincidindo coa celebración do centenario deste grupo ourensán do 2020 e no Ano Santo en 2021. E a Xunta mantén o plazo aberto de solicitudes para participar no coworking de Celanova e de Cenlle. Os espazos coworking Celanova e o Ribeiro, impulsados por a Consellería de Economía, Emprego e Industria en colaboración ca Escola de Organización Industrial, manteñen aberto ata o 31 deste mes de xaneiro prazo de inscrición nas convocatorias destinadas aos emprendedores que desexen dispor de asesoramento e apoio formativo para desenvolver unha iniciativa empresarial, mentres que o espazo do Ribeiro, como sede do Concello de Cenlle, abre a súa primeira convocatoria e promoverá principalmente actividades relacionadas coa agroalimentación, o turismo rural e a economía circular. O de Celanova acelera proxectos de calquera ámbito económico e acada coa presente a súa quinta edición. As convocatorias anteriores, celebradas na provincia de Ourense, levan apoiando as iniciativas de 133 emprendedores e a creación de consolidación de 70 novas empresas. Espazo Común demandará ao Goberno do Carballiño explicacións pola ausencia de obradoiro de emprego para este ano. O grupo do Concello lembra que dende hai moitos anos os obradoiros de emprego veñen a ser unha ferramenta de considerable utilidade para os concellos poidan ofrecer ás persoas desempregadas posibilidades formativas que faciliten a súa futura incorporación do mercado de traballo. O grupo lembra que se conta ca financiación da Xunta de Galicia e coa participación dos últimos anos do Concello do Carballiño en solitario, coa incorporación de San Amaro e Boborás despois, aos que se sumou Maside fai 3 edicións. Sen embargo, e por razóns ata ahora descoñecidas, namentres noutros concellos da provincia xa comenzaran a funcionar ditos obradoiros, no Concello do Carballiño non hai noticias que se leve a cabo. Espazo Común lembra e pregunta que lle fixo no pleno o alcalde na que afirmou que a selección se fará en febreiro ou en marzo, despois dixo que haberá que solicitalo aínda, algo que non se entende, tendo en conta que a convocatoria xa foi feita fai meses. Para aclarar esta entrevesada situación, o grupo de Espazo Común rexistrou un escrito á atención do señor alcalde e do concelleiro de Emprego, Manolo Dacal, para que se dean públicamente explicacións de por que parece que no Carballiño, despois de moito tempo, non vai contar con obradoiro este ano, ou de non ser así, que se aclaren canto antes as circunstancias e datas para que todos os aspirantes a participar podan saber o que aterse. Podemos Carballiño pide a regularización de exceso de ruído nas celebracións. O Círculo de Podemos no Concello do Carballiño unha proposta para que leve a
pleno para que se regularice o límite de maior medida do posible do uso de petardos de pirotecnia como ruídos e explosións. Ditos ruídos e efectos acústicos ocasionan molestias e problemas en persoas con TEA, hiperacústica, persoas maiores, persoas doentes e enfermos respiratorios epilépticos, nenas e nenos pequenos que nas nosas mascotas. Eso sin ter en conta o potencial peligro de usos de estes artificios na época do verán para que se produzcan lumes nos nosos montes, afirma o Círculo de Podemos do Carballiño. O colectivo veciñal, como lle adiantamos na semana pasada, neste mesmo informativo, organizou un xantar popular con motivo da celebración do Ano Novo que foi celebrado no propio restaurante Derbi. Unha comida de Ano Novo que é un referente dentro das asociacións veciñais, unhas asociacións que desapareceron cos anos, pero isto non foi o caso do colectivo veciñal O Carballiño, que traballa arreo para defender os intereses dos veciños da vila dende fai xa 22 anos. Gonzalo Rodríguez Conde e Camilo Prado, representantes da asociación, falaron deste novo xantar de Ano Novo. Despois de 22 anos, aquí estamos celebrando o 22 aniversario do Ano Novo. Aquí estamos en compañía de veciños de Carballiño, un colectivo que, aparte de ter as súas reivindicacións para facilitar a vida dos veciños, tamén temos as nosas festas para pasalo ben e poder compartir un día grande como é o Ano Novo. Feliz 2020 e desexarlle a todos os veciños de Carballiño un gran ano, non? Sí, claro, dentro de un mes teremos a festa do San Valentín, a festa dos enamorados, e iremos pouquiña a pouco traballando xa na famosa festa que temos no parque para darlle enriquecer o que é este colectivo veciñal cada paso máis, non? Tratamos de faguelo da mellor maneira que entendemos e sin olvidar aquelas inquietudes que tamén teñen os veciños. Por nada, aquí estamos un ano máis celebrando esta comida. Vimos celebrando xa hai 22 anos. Por nada, que hoxe faltounos algo de xente porque coa gripe e estas cousas pois deixaron de vir, pero de todas maneiras nos seguimos sempre ao pé do cañón. E aquí o Gonzalo pois é o armadanzas, que é o jefe, e como non, pois conforme ben dixo el, dentro de un mes celebraremos a festa dos enamorados, a festa do San Valentín e nada máis. Desde aquí pedirle a toda a xente que non falte e que siga con humor hasta ahora conforme vimos tendo. Neste dito xantar acudiron moitos socios e simpatizantes do colectivo, así como amigos. Ali podemos falar pois con Manuel Amil, representante de Badal Novas, e co concelleiro Adolfo Nogueira. Bueno, un ano máis aquí, celebrando Ano Novo e atendendo a esta nova medio de comunicación, que esperamos que todos lles sean éxitos, como o resto da xente que está aquí, pois, despois de moitos anos, eu sempre fago un inciso e quero recalcar que esta é a única asociación que vive, que supervive de todo este movimento veciñal que había no Carballiño, é das poucas que aínda funciona. Entón, pois, desearlle larga vida á asociación e a todos os seus membros. Sí, home, evidentemente non se podía faltar a esta primeira citación do colectivo veciñal Carballiño neste xantar que tradicionalmente organizan, porque, bueno, eu creo que hai que darlle o valor que ten cada vez máis e cada vez máis importante a participación, a presencia e a actividade que fagan estas asociacións veciñais no Carballiño, non? Para mover o pobo, para pelexar porque se subsanen os problemas e as deficiencias que todos os días padecen, e porque no fondo son a representación máxima da cidadanía, son o que representa en primeiro lugar a eses veciños de cada barrio, de cada zona, de cada lugar, de cada aldea, e que defenden o seu modo de vida, non? Entón eu creo que temos a obriga de estar con eles, temos a obriga de escoitalos, temos a obriga de axudarlles,
e tamén temos a obriga de participar un pouquiño destes días un pouco de lecer e máis tranquilos e máis relaxados e disfrutar, porque non, que non todo vai a ser traballar. Entonces, como digo, un placer sempre estar aquí ao carón de Gonzalo, de Camilo e de toda a xente do colectivo, sempre que desexen contar con nós, aquí estaremos axudándollos no que poidamos. A Cooperativa de Loureiro cumpre máis de 50 anos elaborando os seus produtos lácteos en este municipio do Irixo. A primeira xunta provisional da Cooperativa de Loureiro nacía en 1966, sendo o primeiro presidente o párroco de Loureiro, Antonio González Bernárdez. Os veciños da parroquia de Loureiro e os alredores implicáronse dende o primeiro momento no proxecto e o ano 1976 a cooperativa pasa a conseguir o título de central leiteira, logo de adquirir a súa primeira pasteurizada. Aínda que o seu primeiro mercado foi o leite fresco, as súas bolsas de plástico brancas e verdes que seguen a ser emblema da cooperativa, en 1988 comenzouse ca produción na súa fábrica de queixos e no ano 1999 convertíronse nos elaboradores do primeiro kéfir galego. Badalnovas estivo na Cooperativa de Loureiro falando con alma mater desta empresa, o párroco Antonio González. Antonio, ahora estamos na zona do yogur, nos explicama. Ademais temos aquí os yogures de Loureiro que xa teñen a súa etiqueta, xa están preparados para o consumo ou aínda non? Non, están xa para o consumo, están preparando, envasando, poñéndose en caixas xa para o mercado, porque xa están feitos. Sabríame decir, don Antonio, cantos yogures máis ou menos se fabrican aquí cada día ou cada semana? Bueno, cada día, pois, uns 1.200. 1.200 o día, non? O día, por aí, sí, por aí, vamos a ver, máis ou menos, non? Don Antonio, teñen moita demanda, non? Nos últimos anos vese máis demanda ou podía ser máis. Pero vamos, non nos queixamos, non? Non nos queixamos. Afortunadamente, recordar como empezamos, a donde estamos, pois hai un mundo e é unha alegría e unha satisfacción ver que a cousa evolucionou, que a cousa marchou, sí. Cal diría vostede que é o produto estrela? O kéfir, o yogur ou o queixo? Os tres por igual se venden? O requesón, porque tamén o requesón. Cal é o produto estrela? Digo en canto a ventas, me refiro. Pois non o sei, o sea, non podo, o sea, non sei, non sabería. Non teñe ningún estudio feito de cal é o produto que máis se vende, non? Non, porque non sei, vamos, o total agora non nos recordo, porque vendese moito kéfir, vendese moito, podíase vender máis, xa digo que non. Yogur tamén é queixo menos, queixo non é o queixo menos, non? Queixo menos, non é o noso fuerte. Sí, pero... Por que? A que se debe? Bueno, porque ao principio... Hai moita competitividade. Hai moito tamén, entonces, bueno, tampouco... No, pero estamos contentos co que se elabora, co que se fai. Agora, eu que quero recalcar é que é produto todo natural. Non hai añadido de ningún tipo, non se poñen carragenatos, non se pon nada. Solamente o queixo leva unha protección externa porque é obligado por sanidade, pero nada máis. Malas novas para o Arenteiro porque perdeu co líder o Compostela por 3-0 este pasado domingo. O líder non deu opción e mostrou a súa solvencia ante o Arenteiro, que estivo por debaixo do seu nivel dos últimos partidos e non pudo contrarrestar as acometidas dun Compostela que, ademais, aproveitouse dun regalo defensivo dos verdes aos 18 minutos para marcar o seu primeiro gol da tarde e xogar co vento a favor no Vero Boquete de San Lázaro. O líder xa está de primeira volta, voltou a demostrar a súa calidade con Brais Abelenda e a despois Gabi Palmas para marcar os seus 2 goles de Vera. Fatura e proclamarse campeón
de inverno ante o seu público. Ao Arenteiro tócalle pasar no partido deste próximo mércores, o día 15, ás 21 horas no campo de Somozas, que fora aprazado polo temporal do 21 de decembro. Non así o Sporting Carballiño, que ganou por 3-1 o Covadonga, avanzando na táboa de clasificatoria, situándose no 8º lugar con 25 puntos. E os ceos estarán parcialmente cubertos este vindeiro martes, con lixeiras precipitacións que serán de forte intensidade durante a madrugada do mércores. As temperaturas experimentarán un ascenso, especialmente nos valores mínimos. Lembrarlles que si precisan o uso da farmaza de Garda será a de José Carlos Díez, situada na rúa Otero Pedrallo. E xa para despedirnos, decirles a todos vostedes que o fin de semana estuvo con cantos de taberna no Bico un cantar, que este ano acadou a súa 6ª edición no Carballiño. Foi a de maior participación tanto de grupos de música popular como de locais hosteleiros nos que se desenvolveu esta actividade o sábado pola noite. Deixámolos con esas imágenes, non sin antes despedirnos dándolle as gracias pola súa atención e, como sempre, pedirlles moita precaución nas estradas e decirlles que mañá voltaremos a estar con todos vostedes. Moitísimas gracias. Por Camariñas cantando, o pasar por Camariñas cantando, las nenas de Camariñas quedan